Para min é un placer poder estar de novo co Foro Territorios, intentando contarlles o estado da candidatura da Ribeira Sacra á lista do Patrimonio Mundial. Vimos de ter un evento moi importante este sábado, no que algunhas e algúns me parece que estiveron, que é o Consello de Parroquias que se celebrou na Fábrica da Luz do Mao, en Parada de Sil, e que ven a culminar un proceso de participación destes 2 últimos anos, do que van a salir propostas, ideas e suxerencias para acompañar a candidatura e moi especialmente o plan de xestión. Hoxe e mañá teremos este Foro Territorios con esta perspectiva local, pero tamén de comparación con outros ámbitos, con outras perspectivas, con outros territorios, con outros espazos. E a semana vindeira teremos outra actividade relacionada coa presentación da candidatura cara ao exterior, coa presencia do embaixador de España ante UNESCO e tamén de outros lugares da lista do Patrimonio Mundial, expertos, investigadores e xestores de sitios. A idea é que esta forma de camiñar desde o local o máis global se siga manteñendo no proceso de candidatura que aínda non rematou e da que nos falarán os convidados que hoxe temos aquí. En primeiro lugar, gustaríame presentar un pouco a alma mater da candidatura. As cousas pasan porque hai xente que cree nelas, que as defende, que pelexa por elas e que as leva adiante. Eu penso que ese é o caso da directora xeral de Patrimonio, María del Carmen Martínez, Nenusa, para os amigos, que tiña que estar na cama, me parece, en vez de estar hoxe aquí, a ver se consigue falar, pero que vos vai a contar un pouco o estado da candidatura e os últimos matices. Como para presentar de unha forma máis visual estes novos conceptos que se están a manexar, temos tamén connosco a Pepe Barro, diseñador gráfico, recentemente agraciado con un premio da cultura do país que, se quere, nos conta de que vai despois un pouco, pero que vai sobre todo a falar de como caracterizamos esa nova imaxe gráfica da candidatura da Ribeira Sacra. Entre os dous deberían facer ese panorama da situación, de onde estamos e cara onde imos, e despois, se nos quedará algún tipo de tempo de preguntas e tal que podamos contestar nesta primeira fase, estupendo. Senón, a idea da directora é estar toda a mañá con nós, que xa hai que aproveitar a enfermidade para que poida estar con nós, para facer preguntas ou cuestións que teñades, e tamén Pepe Barro, que nos acompañara. Estaremos por aquí todo o día, se despois queredes ou nun café ou nunha parte comentar calquera cousa, encantados deso. Entón, para seguir, empezaremos coa directora xeral de Patrimonio Cultural da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, como digo, alma mater da candidatura da Ribeira Sacra á lista do Patrimonio Mundial. Nenusa, moitas gracias por estar aquí, canto queiras. Moitas grazas, Mario. En realidade, como ben sabedes, unha candidatura a Patrimonio Mundial é un traballo inmenso, é un traballo de un conxunto de xente. Todos estamos sempre participando e todos estamos aportando e todos estamos, lóxicamente, traballando a favor desta candidatura. Si é certo que, o mellor a través da figura da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que é a responsable para poder presentar este tipo de expedientes ao Consello de Patrimonio Histórico do Estado, me toca a mí como cabeza visible, pero lóxicamente, como ben podedes imaginar, é un traballo inxente de moitísima xente, xente moi implicada e xente que quere este territorio e que por eso está tan vinculado co expediente. Non sei, que grado de coñecemento tedes, tampouco quero ser repetitiva ou reiterativa, porque en estas ocasións o que é a tramitación administrativa é unha cuestión bastante densa e en ocasións difícil de facer extensiva. Pero, intentarei ser o máis sintética posible. Como ben sabedes, con anterioridade, nos, para poder presentar a candidatura, tivemos que declarar
a paisaxe cultural da Ribeira Sacra como ben de interese cultural. Eso se fixo no ano 18. A candidatura de Patrimonio Mundial está xa incluída na lista indicativa dende o ano 1996. Si é certo que houve aí un período de tempo dende o 96 ata o 2000 e pico que, bueno, pois o expediente estuvo como aletargado. Independentemente deso, aínda que o expediente non se tivese traballado efectivamente en el, si todas as cuestións que se foron facendo en Ribeira Sacra ao longo de todos eses anos do que o presidente do Consorcio Ribeira Sacra é perfectamente coñecedor de todo o traballo que se fixo aquí en este territorio, todo eso, lóxicamente, sempre beneficia e é enriquecedor. A partir da declaración do ano 18, desde ese momento, pois, se empezou a traballar, lóxicamente, no que é o expediente de candidatura a Ribeira Sacra. Tivemos diferentes hitos que se foron producindo ao longo dos anos 19, 20, 21, e no momento de presentar a candidatura ante o comité, nos atopamos con un informe desfavorable, un informe que non nos permitía con facilidade conseguir que esa candidatura ao mellor prosperase no comité, e entendeuse que o preferible era retirar esa candidatura. Foi unha decisión tomada de forma conxunta entre as diferentes administracións involucradas, Estado e Comunidade Autónoma, así como por parte, lóxicamente, das persoas que traballábamos no expediente. Esa retirada nos permitiu, a través de sucesivas reunións que tivemos cos órganos consultivos que fan os expedientes, que fan os informes sobre os expedientes, nos permitiu reformular a candidatura. Nos entendíamos e entendemos que esta paisaxe cultural é, lóxicamente, perfectamente susceptible de poder ter a consideración de valor universal excepcional, que contén a integridade e a autenticidade que se require para un expediente Patrimonio Mundial, e a partir de ese momento nos puxemos a traballar para elaborar, redefinir e reeditar un novo expediente. Nestes momentos acabamos de entregar no mes de setembro, a través do Estado español, a candidatura á UNESCO. Esta entrega, o que supón é o primeiro hito que ten que cumprir as administracións, que supón que durante este período, ata o mes de xaneiro do ano 25, a UNESCO, a través dos seus organismos e mecanismos, comprobará se o expediente formalmente está completo. Unha vez que cheguemos a xaneiro do 25, entregaremos o documento definitivo. A partir de febreiro do 25, durante todo o ano 2025, se irán realizando por parte de UNESCO, a través dos seus organismos consultores, ICOMOS e UICN, as diferentes avaliacións de cada unha das partes do formulario, e esas avaliacións, pois, lóxicamente, serán non só do documento técnico, senón tamén avaliacións in situ que se realizarán no propio territorio. É dicir, durante ese ano se realizarán visitas polos órganos consultores que se desplazarán a Galicia, lóxicamente ao territorio de Ribeira Sacra, para comprobar que todas aquelas cuestións que están contempladas no expediente son veraces, son correctas e son certas. O ano 25 é un ano de avaliación,
E posteriormente, o ano 26 será o ano en donde todos os organismos consultivos elaboren o seu informe definitivo e ese informe definitivo é o que se remite ao Estado español con 6 semanas de antelación antes da celebración do Comité Internacional de Patrimonio Mundial. Polo tanto, todavía queda traballo, moito traballo. Si é certo que nestes momentos o novo enfoque que se lle deu á candidatura sigue mantendo, como non, aqueles aspectos que dende o punto de vista patrimonial entendemos que reforzan considerablemente esta paisaxe cultural, pero se veu que quizáis a parte da paisaxe da auga, que é tan importante, tan relevante e que forma parte, lóxicamente, do noso territorio, tiña que ser posta de manifiesto e tiña que ser recoñecida a través do traballo da candidatura. Así foi. Entre os atributos que están destacados neste expediente está, lóxicamente, os cauces extraordinarios que temos dos ríos Miño e Sil, o patrimonio hidráulico vinculado a estes cauces e a todos os afluentes, todos os regatos, todos os arroios e todas as manifestacións hídricas que temos na paisaxe da auga, as terrazas e os socalcos, como non, que forman parte do noso territorio e da visión que temos de Ribeira Sacra, a singularidade, lóxicamente, da división parroquial que se atopa neste territorio de forma tan específica e tan propia da Ribeira Sacra e, como non, todo o patrimonio inmaterial que está totalmente vinculado a esta candidatura. Son moitos atributos, entendemos, dos que goza esta paisaxe cultural e o noso obxectivo, lóxicamente, a partir de agora, nestes momentos, é seguir traballando na candidatura e, lóxicamente, conseguir que ese recoñecemento chegue no ano 26. Mario. Algún outro matiz para engadir o que nos comentaba a directora? Tamén temos que facemos algo de memoria. A directora, como digo, leva tempo traballando neste asunto. A candidatura nesta nova formulación nace no ano 2017 e temos que lembrar aquí unha persona que non nos acompaña xa, que é Ana Goi, que tivo moito que ver con eses comenzos e coa estructuración e co coñecemento da candidatura, que ademais está moi relacionada con este territorio por cercanía ao Terrazos, e non podemos esquecernos deso. Outra das cousas relevantes para esta próxima temporada, como decimos, a candidatura entrégase formalmente no 24, en 1 de febreiro de 25 rematan o plazo para completar documentación no Centro de Patrimonio Mundial e, como ben decía a directora, teremos a visita de inspección no ano 25, no 26, cando se celebra ese comité. Hai que lembrar que no 24 o Reino de España, que como se asinou a Convención do Patrimonio Mundial, non presentou ningunha candidatura, nin hai ningunha candidatura para o ano 25. Será, por tanto, a primeira vez que o Estado español presente unha candidatura en 3 anos. Todo ese valeiro 24, 25 e 26, penso que é unha situación singular, non habitual polo momento, que debería axudar a reforzar a posición da candidatura e a colocalos na mellor posición. Tamén, en relación ao que comentaba a directora da última versión da candidatura, lembrade que nós temos unha declaración de Vic do ano 17 con unha delimitación, con unha proposta moi amplia
O que agora se presenta na candidatura é, digamos, que o elemento central, que é o que chamamos ben ribeiras, que son esas ribeiras asocalcadas do Miño e do Sil, que son o cerne, que son o elemento fundamental da candidatura. Tamén que simplificamos os criterios cos que se presenta, pasando dos 3 criterios orixinais a un solo criterio, que é o criterio de construcción da paisaxe. En esa construcción da paisaxe, o que se considera agora relevante e singular o papel que ten a auga desde o orixe xeolóxico hasta o inmaterial, como iremos vendo despois nas presentacións de Pepe. A idea de sintetizar e reforzar a candidatura cos valores esenciais pensamos que debería tamén contribuir á súa comprensión e á súa divulgación. E para falar desa comprensión e desa divulgación temos hoxe aquí, como decía ao principio, a Pepe Barro, que vai intentar sintetizar gráficamente parte deses conceptos que teñen que ver coa nova orientación. E, cando menos, incitarvos a facer preguntas ou cuestións que intentaremos respostar á directora, sobre todo, sobre hacia onde imos e como está configurada esa nova proposta de candidatura. Entón, Pepe, cando queiras, podes empezar se funciona a técnica. Bo día. Grazas á organización deste evento por terme convidado na compañía da directora xeral e do coordinador da candidatura para achegarvos algo sobre o que fun elaborando este ano de cara a deseñar a identidade gráfica da candidatura de acordo coa nova formulación de centrándonos na paisaxe da auga. Eu traio unhas imaxes para vos mostrar, ben, que xa tedes aí. Eu partín desta frase escrito na auga, porque parecíanos que había que partir da propia esencia da candidatura. Aquí quizáis coñecedes todos estas imaxes, non? Pero esta presentación gráfica está pensada tamén para mostrarlo a xente que non coñece, non ten a fortuna de coñecer estas paisaxes, non? Paisaxes que, como ben vedes, sempre están ligadas aos ríos e a esas formas, a esos anllos, parece ser que é como se di en galego, de aí o río Anllóns, o que técnicamente é un meandro, e quizáis sexa son desde logo os cartóns postais que sempre se mostran da Ribeira Sacra. Este que é un mapa idealizado do que é o relevo da comarca e deses Miño e Sil. Aí quizáis nos podemos centrar como esas tarxetas de presentación no que é a parte de arriba é a cova ou o cabo do mundo, como ben sabedes, e abaixo ese anllo tan espectacular de paredes de rocha ríspetas que é esa zona vista desde Vilouxe, que vichedes anteriormente. Eu reparei neses dous espazos que, como digo, son un pouco os cartóns postais nesas formas tan singulares, non? E, bueno, pois de algún xeito eu lía nesa escrita da auga dous eses, non? Dous eses que, bueno, nos remiten un pouco ao que é a inicial de Sacra, non? E si adeitamos, quizáis, para facer máis paralelismo gráfico co que é os anllos do río, pois
axeitando os textos a esa imaxe con cores, como vedes, moi tópicas, non? Tópicas do que é o mundo da auga. Son cores azuis, de alguna maneira buscamos unha lectura que poda ser universal, non? Sin grandes matices, que se a auga é máis verde ou menos, ou, é dicir, o concepto de auga habitualmente son os azuis, non? Azuis que utilizamos para marcar por unha banda o nome propio do lugar e o que é a denominación paisaxe da auga, non? Naturalmente, hai que declinar de alguna maneira, hai que crear variacións para esta imaxe. Por exemplo, aquí figura que son pois as capas de algunha publicación, en concreto a da dereita pois xa é a capa do documento da candidatura tal como está actualmente. Quizáis, se cadra daqui a final de ano cambia, pero remarcando un pouco esa gráfica dos anllos como elemento definitorio, non, do río, o cal nos permite, se vedes na capa que está á esquerda, é a mesma, é unha imaxe continua de arriba a baixo, pero na imaxe da dereita vedes que aproveitamos ese anllo branco que divide para utilizar dúas imaxes diferentes. Aí procurouse unir o que é a imaxe da cova, do Cabo do Mundo, co anllo de Vilouxe no Sil, é dicir, un pouco esa dualidade Miño-Sil que sempre está bastante presente, non? E a partir de aí, bueno, pois fomos elaborando distintas variacións gráficas para supostos utilizacións diversas, non? Que non se teñen por que executar todas, pero é para dar ideas de como se podían abordar, non? Mesmo aí tedes a dereita, bueno, a imaxe dunha caixa de cartón moi humilde, que será quizáis a caixa que recolla todo o peso da candidatura cos seus informes, será un pouco máis ou menos como se presente, aínda que xa digo, isto non está rematado, está en elaboración e naturalmente pode variar. Bueno, esta é unha imaxe que non me resistín a presentar, mesmo que non se chega a utilizar nunca, non? Pero explica moi ben esa identificación tamén da Ribeira co que é todo o territorio galego, non? E de algún xeito tamén grandes virtudes que ten o noso país e grandes rasgos de identidade están presentes dentro da Ribeira e forman parte da súa identidade. Naturalmente, segundo as necesidades que se van detectando, pois se elaboran diferentes maneiras de abordar a comunicación, non? Xa digo que moitas veces se cadran e se utilizan ou se elaboran outras que van resultando necesarias, non? Pero todo sempre, como vedes, moi centrado no que é o desenvolvimento dese anllo que tanto podemos atopar no Miño como no Sil, non? Ese é un pouco, de maneira concisa e breve, a imaxe coa que, de algún xeito, imos a ir ao mundo para contar a Ribeira Sacra. Moitas grazas. Bueno, está estupendo isto de falar de anllos e que parezca a regueira pola porta o diputado do Anllóns, por así chamarlle, despois falaremos do asunto. Pensade que, eu vos decía ao principio que o proceso ten un proceso de construcción desde dentro, por iso a relevancia das reunións do Consello de Parroquias que se tiveron nos 2 últimos anos, pero despois hai outro proceso de construcción cara ao exterior, porque a decisión realmente van a tomar 21 embaixadores de 21 estados
que todavía non sabemos cales son, porque ese grupo de 21 embaixadores vaise definindo cada ano e, ademais, agora están en proceso de reasignación. Ni sequera sabemos o sitio onde se vai a celebrar ese comité do ano 26. Entón, é importante isto, 21 embaixadores ante a UNESCO de 21 países que asinaron a Convención do Patrimonio Mundial terán a última decisión. Nese proceso de construción e comunicación é moi relevante ter unha idea do que lle queremos contar, máxime cando ahora concentramos os esforzos no espacio territorial fundamental, que se o vedes en un mapa é tamén unha especie de anllo na idea, na forma que fai, que nace ademais dun traballo previo con diversos organismos do ICOMOS. Hai que lembrar aquí que no ano 23 se celebra Waterscapes, que é ese encontro con distintos organismos, con distintos xestores de sitios, buscando comparacións e buscando análisis comparativo con outros territorios, tratando de perfilar esas diferencias. De Waterscapes saliu unha declaración, de Waterscapes saliron, ademais, unha serie de presentación da candidatura que diversos membros do equipo fomos facendo polo mundo adiante e non rematou. Neste ano, a directora foi requerida para presentar o estado da candidatura en diversos foros, quedanos varios todavía que presentar. Por iso, a importancia da comunicación e de poder traer eso cunha imaxe contundente. É tamén importante unha das cousas que decía Pepe, que cando abordamos eses valores de construción territorial, pensade na parte física, parece máis evidente, case desde aquí, se vos fixarades pola ventana de atrás, mirando á dereita, estaríades sentindo a depresión que fai o Sil, o Monte Meda, que estaba espectacular hoxe cando víamos, eso parece fácil. Seguramente a cultural, cos edificios, coa colonización dos mosteiros, dos señoríos, a construción das terrazas. Lembrade que ahora chamamos as terrazas enxeñería inversa da auga, se temos tempo despois falamos deso, pero tamén é moi relevante a parte intangible, a parte inmaterial que seguimos enriquecendo cada día coas mil maneiras que hai de ver como a auga axuda a construir ou a presentar esa forma de construcción territorial. Todo iso pensamos que está nesa idea de comunicación a que queremos presentar e perfilar. Dos traballos que quedarían de aquí a xaneiro, seguramente o máis relevante é pechar o plan de xestión, o management plan, ese management plan que ten unha serie de fitos moi relevantes para o futuro. Faláronse no Consello de Parroquias outro día. Unha das preguntas que a plan de xestión que definir e que é unha pregunta relevante, cantos turistas queredes, cantos turistas queremos na Ribeira Sacra, como se valora eso e como se presenta, que tipo de turismo queremos para a Ribeira Sacra, é outra das actividades ou das relacións. Falouse moito na reunión do outro día tamén do asunto da mobilidade, de como xestionar a mobilidade en Ribeira Sacra. Todos os elementos van a ir compoñendo ese plan de xestión que o que pretende é presentarlle a ICOMOS o compromiso de conservación. O primeiro compromiso foi, eu non me canso de dicilo, declarar un paisaxe cultural de 16.000 hectáreas. Insisto, hai veces que non somos conscientes da escala das cousas. Declarar un paisaxe cultural de 16.000 hectáreas no Estado español non é unha decisión habitual, é facerse responsable da súa xestión. Todo este tempo, tampouco. Sabemos que as normas de paisaxe son recomendativas, son suxerentes, pero non son comprometedoras. A norma de patrimonio cultural é unha norma comprometedora. E o compromiso aquí é que era posible combinar protección do patrimonio e xestión e desenvolvemento. Estes 7 anos que leva a candidatura traballándose, dixo a directora antes, é unha mostra clara do interés polo territorio, da dinamización do mundo do viño, da dinamización da agroindustria, o tema dos queixos, o tema de produtos elaborados, xa non falemos do turismo, xa non falemos do interés dos propios veciños por rehabilitar as súas casas, poñelas en marcha. Todo eso está pasando ao mesmo tempo que se intenta, con algúns erros ou con algúns puntos de discusión, pero en xeral ser capaces de manter un territorio protegido, vivo, actuando. 7 anos eu penso que unha cousa a valorar. E lembrade que nos presentamos como paisaxe cultural, evolutivo, vivo. Vivo quere decir vivido, habitado, sentido, transformado dentro dos seus valores. De eso vai un pouco a candidatura. Pero como somos unha xente moi obediente nos tempos, e nos sobra bastante tempo, me parece, xa nos dirán da organización, agora sí era o momento para empezar polas preguntas, cuestións. Fixemos todo así moi resumido, e seguro que hai xente que xa viu isto en outras edicións e ten preguntas novas, ou outros que vides por primeira vez e que quixerades saber algo relacionado coa candidatura, co seu estado, como contamos e o presentamos
cara ao mundo. Nos intentamos respostar ás preguntas que nos fagades. Se hai algunha voluntaria ou voluntario que queira empezar. Tedemos por aí un micro, me parece. Eu con esta luz non vexo nada, pero bueno. Algunha pregunta? Mentras vades repensando a candidatura, seguro que a directora, aparte do que fomos dicindo os máis, ten algunha outra cousa que comentar, algún outro apunte do que falamos? Sí, é certo que penso que o expediente, o traballo, todo o que levamos feito estes anos, pois supuxo un traballo continuo, como ben decías, constante, no territorio, e nos permitiu ir establecendo diferentes ferramentas, ferramentas de traballo, dende o punto de vista administrativo, moi interesantes para o que é o territorio e para a súa protección e a súa conservación. A través do decreto polo que se declara ben de interese cultural, se establece un réximen específico para a paisaxe cultural das 17.000 hectáreas que é o ben BIC. Ese réximen específico permitiu que cada un dos concellos en donde está grafiado esa paisaxe cultural soupese perfectamente cales son aquelas actuacións ou intervencións que estarían sometidas á autorización da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e aquelas que non precisarían esa autorización. Nun momento inicial, cando se empezou a falar de toda esta cuestión de unha declaración de ben de interese cultural, a gran preocupación que tiña a poboación e as comunidades que habitan en este territorio era precisamente que dende a administración pública se establecese un réximen específico e a eles lle supuxese un control ou unha cortapisa ou incluso un impedimento para determinados desenvolvementos. Se tiveron, lóxicamente, un montón de reunións con todas as persoas implicadas dentro do que foi o territorio e pretendimos, a través, lóxicamente, desta declaración, plasmar aquelas cuestións e que quedase todo perfectamente claro para que os habitantes de Ribeira Sacra soupesen perfectamente que a súa vida iba a continuar exactamente igual a como a estaban realizando, porque todas aquelas cuestións de mantemento, conservación, actividades diarias non se iban a ver afectadas para nada con unha declaración como esta de ben de interese cultural. Eso foi un hito importantísimo no que é o traballo de Ribeira Sacra. E como consecuencia deso, unha declaración de ben de interese cultural, e como consecuencia, lóxicamente, do expediente da candidatura, nos permitiu establecer un sistema de gobernanza totalmente eficaz e efectivo no que é o territorio. Eso que significa? Que temos como órgano competente, como institución pública, temos dous mecanismos. Por un lado, temos unha comisión interdepartamental en donde estamos representadas todas as direccións xerais da Xunta de Galicia que temos ámbito competencial neste territorio e traballamos coordinada, colaborativamente e conxuntamente polo territorio de Ribeira Sacra, cuestión que é moi importante e moi relevante. Esa comisión se fai eco, lóxicamente, de as necesidades que se teñen no territorio, necesidades que se trasladan a través dos propios concellos, das comunidades locales ou ben das diferentes dióceses, e despois a maiores contamos con un plan de xestión, que ese plan de xestión a través de un diseño de 7 programas diferentes nos permite aglutinar aquelas accións e intervencións que facemos día a día
neste territorio de Ribeira Sacra. Co cual eu penso que eses dos instrumentos fan que o territorio e a candidatura teñan un soporte esencial agora de a súa xestión e a súa andadura no que é o día a día. É tremendamente importante contar con unha declaración de ben de interese cultural, pero é tremendamente importante que esa declaración de ben de interese cultural estea totalmente asumida polo que é a poboación e a comunidade que reside neste territorio e que teñamos os mecanismos dende a administración pública para que eso poda ser perfectamente efectivo e a coordinación e a colaboración entre as administracións públicas sea completa. Penso que, Carlos, querías facer unha pregunta. Sí. Graciñas. Nada, gracias a vos. Quería comentar un pouco no momento, facer unha reflexión, no momento un pouco máis difícil que foi na retirada da candidatura aquí no foro, que foi un foro tamén difícil para volver outra vez a coller impulso. Recordo que hubo unha das mesas para mí máis interesantes, que foi, creo que cando participou, tuvemos o convidado de Turismo de Menorca, Talayótica, e eles nos explicaron un pouco que xa habían pasado por ese proceso, creo que todos nos vimos un pouco aí reflexados. No seu caso, creo que tamén me quedo ca reflexión de que para eles o feito de que hubieran retrasado e replantexado fixo unha produción moi positiva, en canto a que reforzaron moito a candidatura, e non só a candidatura, sino que se deron conta de que había o mellor outras problemáticas que nesa primeira presentación non estaban prestando atención e que fixo que máis colectivos se implicaran e que esa candidatura, digamos, recollese moito máis valor. Non sei se aquí un pouco podemos decir que pasamos esa mesma transformación de decir, vale, tiñamos unha moi boa candidatura, pero agora, se cabe este proceso, podemos comparalo un pouco ao que nos explicaron no seu momento de Menorca ou como ves? Real, a inmensa maioría das candidaturas que se presentan a Patrimonio Mundial é raro a candidatura que dende o minuto 1 ten o recoñecemento na primeira vez que se presenta. Eso que permite, polo menos a nos permitiu, do mesmo xeito que lle sucedeu a Menorca e a outras candidaturas, o que che permite é que a través do informe que recibes de ICOMOS, eles, lóxicamente, o que poñen de manifesto son aquelas eivas, problemas, carencias, toda unha serie de circunstancias que, lóxicamente, te fan reflexionar, te fan modificar aquelas cuestións que eles consideran que non son positivas ni beneficiosas para que poda acadar a Declaración de Patrimonio Mundial, e ese traballo é o que, a nós, dende logo, xunto coas reunións que tivemos con ICOMOS nacional e con ICOMOS internacional, foi precisamente o que nos permitiu, o que comentou Mario, temos un novo enfoque, reducimos o número de criterios cos que nos presentamos, neste momento estamos centrados exclusivamente no que é o 5, que é a construción da paisaxe, porque consideramos que a construción da paisaxe en Ribeira Sacra é precisamente o potencial máis importante que ten, e evidentemente todas aquelas cuestións que foron críticas nun momento inicial, nestes momentos intentamos que estean lóxicamente solventadas neste expediente. Algunha pregunta máis, por favor? Todos moi formales. Non se animan. Estivemos demasiado claros, hai que ser un pouco máis confusos. A ver, eu penso que o máis importante deste traballo é o reflexo que o mesmo ten dentro do territorio. Traballar
para unha candidatura de Patrimonio Mundial non é só chegar a obter o recoñecemento que te dá a UNESCO, senón que o máis importante que ten todo este traballo é precisamente a presencia que temos as administracións públicas no territorio, a constancia que temos e o reflexo de que o noso traballo permanentemente está neste territorio. Eu penso que iso é o que destaco como máis relevante e positivo que ten elaborar un expediente de candidatura de Patrimonio Mundial. Os efectos que, ao final, sempre estarán presentes no territorio. Efectos económicos, turísticos, culturais, paisaxísticos, medioambientais, como non, todos eles. Alguna cousa máis? Preguntas? Non? Un tema que sí nos gustaría contar, aínda que a entrega se formulou agora en setembro, lembrade que temos un marxe hasta 1 de febreiro para completar a candidatura. Nestas relacións, reunións, etc., que se están a ter, están aparecendo tamén pistas, perspectivas. Eu non deixaría de animar a calqueira que queira colaborar con imaxe, información, documentación, que considere que pode ser relevante ou interesante, que ou a través do Consello de Parroquias con Xosé ou a través da Dirección Xeral ou con calquera de nós, que isto nunca remata. Nos acabamos de vir de Nova York, na Hispanic Society, que pensamos que estaba superestudiada, apareceron novas fotografías espectaculares da Ribeira Sacra, hai outros fondos locais, todos tedes, sobre todo os que estades sobre o territorio, outras fontes de conocimiento, calquera idea, material, info que pensedes que poda ser relevante, que non dubidedes de poñervos en contacto con nosco, con calquera do equipo, ou da Dirección Xeral ou a través do Consello, para tratar de enriquecer a candidatura e tratar de darlle o valor que nos pensamos que ten, pero que temos que comunicar e transmitir. Entonces, ánimo á participación e ás propostas e ás ideas, porque quedannos esos 3 últimos meses para terminar de caracterizar a construir a candidatura, que, como decimos, será avaliada, informada e visitada o ano que ven, a ver se no 26 sabemos onde e con quen nos xogamos a decisión final, que será entre xuño e xullo do ano 26. Grazas de novo a Carlos e equipo, a Irradia, por convocarnos. Rematamos con tempo de sobra para... Toca café? Cachis en la mar, eu quería un café. Bueno, buscaremos unha solución. Veña, hasta ahora.